toque nacionalista galego, porque non pode ser de outra forma. Pero vamos a puntualizar algo a costa. A primeira é que o Partido Popular é un especialista en escurrir o bulto. Cando se reparten culpas, son capaces de chegar a culpabilizar a calquera. Eu pensei que iba a acabar dicindo que a culpa de que os mariñeiros galegos non puderan pescar polvo en Mauritania era culpa de Ada Colau, por consecuencia, como Ada Colau forma parte da organización terrorista, desa organización terrorista. Ese é o modelo do Partido Popular, que goberna neste país, goberna no Estado e ademais ten a maioría absoluta na Unión Europea porque é o Partido Popular Europeo quen goberna e resulta que as culpas son de outros. A mí me gustaría que o Partido Popular explicase entonces para que goberna e por que quere, mediante súas enmendas, introducir responsabilidades a todos os demais da súa incapacidade de xestión. Porque iso é a realidade. O Partido Popular é incapaz de xestionar un acordo que dice que é necesario modificar. Pois se son incapaces, desde logo terán que asumir que non son os mellores negociadores. Pero nós queremos introducir alguna cuestión neste debate. E a primeira cuestión é que hai que reconocerle o povo mauritano que ten a soberanía suficiente para decir o que fai nas súas costas. E, por tanto, nós tenemos que facer unha política que permita que o povo mauritano entenda que a nosa proposta é a mellor. Porque a realidade é que agora hai 400 mariñeiros galegos que non poden pescar en Mauritania, pero sí que hai outros tantos, casi 1000 chineses que están pescando ese mesmo produto en Mauritania. E por que será isto? Pois habrá que falar como é posible que nos teñamos perdido soberanía perante a Unión Europea e o Estado para defender os intereses pesqueiros en Mauritania e hai outros países que sean capaces de obter esta situación. Terá que ver con o seu modelo de pensar que Mauritania sigue sendo unha colonia de Europa. Terá que ver con que en Mauritania hai que recordar unha cuestión. Solamente ten dúas vías para obter recursos. Unha é a pesca, que é unha parte moi importante do seu PIB, casi o 20%, e outra son os escasos recursos mineiros que ten en alguna zona do Sáhara. Por lo tanto, se Europa actuase de forma de eliminar as desigualdades, de favorecer a eliminación da pobreza nos povos subsaharianos, de tratar de que súa xente viva mellor, é posible que eses povos subsaharianos tuveran outra forma de entender Europa e, polo tanto, de chegar a un acordo pesqueiro para a nosa flota. Pero o que pasa aquí é que Europa mira para o sur cando mira como se seguira sendo unha colonia, para explotar os seus recursos, sin entender que hai que darte a ese povo unha saída. Porque cando se fala do acordo pesqueiro, hai que falar da situación da xente de Mauritania. E, polo tanto, se nos queremos explotar as súas costas, temos de entender que ten que haber unha contrapartida. Claro, o que non pode ser é que o acordo obrigue a que sexan os pescadores que paguen a contrapartida. Pero a Unión Europea tenía que falar de cooperación. Tenía que falar de como é posible que os chinos estean ponendo encima da mesa máis cartos para infraestructuras, entre eles algunha infraestructura social cativa, pero algunha, para obter un bo acordo de pesca e a Unión Europea non sea capaz de facer esa cuestión. Pois de iso hai que falar. Cando se fala de ir a pescar a outro país que ten a mitad da súa población na miseria, hai que falar de como nos aportamos para que ese país haya da miseria. E non podemos creer que vamos a ir a quitar os recursos naturais e que deixamos a súa población ao pairo e, en moitos casos, nunha situación de extrema necesidade. Por tanto, nosotros decimos, aquí hai unha incapacidade do goberno do Partido Popular de xestionar este acordo e unha incapacidade da Unión Europea de entender que ten que estender o beneficio social ao conxunto do mundo. Pero aquí, cando falamos de desigualdade, dá igual o que pasa do Mediterráneo para baixo. Pero que non nos damos de conta é que neste tesitura España vai a ser unha colonia, Galicia vai a ser unha colonia en pouco tempo porque están vostedes levando o noso país a niveles de empobrecemento do África subsahariana. Esa é a realidade. E nos dicimos, é posible mellorar o acordo, débese mellorar o acordo. E débese mellorar porque, ademais, non sempre defendemos que hai que ter cuidado co que se captura para non agotar os recursos, para ser respetuosos co medio ambiente. Pero este non é o caso. Queda claro que existen recursos. E o que é estrano é que sean outros países que nos explotan esos recursos. Pero vos dou un exemplo. Por que queda fora a pesca de cefalópodos deste acordo con a Unión Europea? Precisamente porque é a que mellores beneficios dá aos seus pescadores. E poño un exemplo. Como é posible que neste país obteñamos un 90% menos da venda de cefalópodos do que obteñen os barcos chineses no mercado xaponés? Pero os europeos temos que empezar a replantearnos como facemos a comercialización do que pescamos. E esa é unha realidade. Se os barcos chineses no mercado xaponés sacan un 90% máis de beneficio desas ventas, teñen capacidade para ter un maior acordo porque poñen máis carto encima da mesa para que os mauritanos gasten ese carto en tratar de darlle mellor saída a su povo. Non é o caso porque o goberno mauritano ten moitas eivas, está claro, non é o goberno que solamente quería o seu povo ni moito menos. Pero esa é unha das
circunstancias que temos que pasar. Por lo tanto, nosotros planteamos de forma clarísima y además, porque estes barcos non teñen alternativas de caladoiro, como si teñen unhas pescadas e demais, non teñen outra que Guinea-Bissau, e estamos na situación que estamos tamén con ese país, nos vamos a apoyar o acordo. Pero si queremos seguir pescando en terreos de países desenvolvidos, tenemos que empezar a falar de xustiza social, tenemos que empezar a falar de como a Unión Europea non fai como a Xunta de Galicia, que acaba de eliminar as aportacións, as cooperacións ao desenrolo, que non vai a poner ningún sopeso para que países subsaharianos obteñan un beneficio e poidan sair da súa situación. Nos pedimos ahora aos mauritanos que sean vos con nós e nos deixen pescar os seus pulpos, pero aquí, nesta mesma tribuna, fai apenas un mes, un parlamentario do Partido Popular subiu a dicir que primeiro atendo os meus e despois atenderé os do África subsahariana. Entón, que fai o parlamentario? Me dirá o mesmo. Esa corta de miras, esa capacidade para mirar non só o noso ombrigo e non ver que tamén hai outra xente en outro país con dificultades, é o que fai que despois eses países teñan este tipo de actitud. Pero tamén é certo que eso pasa porque temos unha Unión Europea en máis da que temos. E hai que decirlo alto claro. O goberno español e da Xunta pinta o que pinta a Unión Europea, que é nada. Que son incapaces de negociar nada para este país. Que cada vez que se toma unha decisión na Unión Europea para masacrar a xentes deste país. Tenemos que preguntar, no hay por todas, qué pasa en esa Unión Europea, donde nuestro país fue masacrado, donde el timo de euro nos llevó a la situación que nos llevó, donde no hay capacidad de más que para exprimir a nuestro pueblo, y lo único que vende a la Unión Europea son acuerdos como estos y decisiones como las de quitarle los cartos a los que tienen preferentes, robarle a nuestros pensionistas y decirnos que tenemos que trabajar más barato y ser despedidos más baratos. Esa es la Unión Europea. Por lo tanto, aquí el problema no es focalizar en el acuerdo, que también. É focalizar nunha Unión Europea que é depredadora, que é unha Unión Europea que está pensada para que catro se fagan de ouro e o demais teñen miseria. E neste caso, a Unión Europea é responsable da miseria dos mauritanos e tamén da miseria dos pescadores galegos. Esa é a grande reflexión. Por lo tanto, amigos do Partido Popular, por chamarles de alguna forma, non miren o detalle e miren a política económica da Unión Europea e por que pasan estas cousas. Nos insistimos. Si algún de vos hubiera nacido en un puerto de Mauritania, ¿qué estaría haciendo? Si mirase a barcos chineses, italianos, alemanes, españoles, de varios recursos y ellos no tener nada para comer. Pues ahí es donde empieza la desigualdad. Ahí es donde empieza el problema. Veamos soluciones de salida a su pueblo mauritano y estoy convencido de que el acuerdo con el pueblo mauritano será mejor y por lo tanto los pescadores puedan pescar. O que non podemos pensar de que vamos a explotar a un pobo sin dar dinero a cambio e que non vai a pasar nada. E desa frase capitalista resulta que houve outros que foron máis listos que non. Porque o Partido Popular Europeo son unha pandilla de incapaces cando teñen que defender os traballadores. Porque o seu objetivo é outro. O seu objetivo é exprimir os pobos. Exprimiros de tal xeito que non quede ninguna gota de sangue que non poida ser beneficio das empresas privadas. E este é un objetivo. A nosa organización vai apoiar a proposta, pero queremos deixar claro que o debate é moito máis profundo. Non é cuestión de acordo solamente, é cuestión de desigualdade do sur. É cuestión de desigualdade do sur. Fixadevos, o sur, polo de agora, ven en pateras, por certo, pateras que son abordadas, tiradas ao mar e a súa xente morta por culpa de actuacións dos copresidentes deste país. Pero eu seguramente, se estuviera no sur, viría en patera, pero viría con algo para tomar Europa, que é aquele fixo o problema do sur. Moitas gracias.